O primeiro plan de igualdade de oportunidades de Lladarousa está a piques de ser unha realidade. O goberno insular leva meses traballando nele e previsiblemente quedará aprobado no pleno do vindeiro xoves. O documento pretende englobar as políticas de igualdade entre homes e mulleres de toda a sociedade arousá, dende a administración aos colectivos sociais. O plan contempla a celebración de mesas participativas nas que se implique a policía local, os servizos sociais, asociacións e tamén o conxunto da veciñanza. Non só é para traballadores da Casa do Concello, o Casa do Concello, actividade administrativa hacia fora, sino tamén todas as actividades que teñan que ver ca a sociedade arousana, non? Asociacións, veciños e veciñas en xeral, etc., que engloba eso, toda a sociedade arousana, e queremos que sea un instrumento que poida dotar ao noso povo de medidas pois eso, para intentar eliminar as desigualdades de xénero, non? A sesión deste xoves tamén abordará unha petición da Asociación Esmar contra a violencia machista. O colectivo busca apoios nos diferentes concellos do Salnés para instar a Xunta a creación dun punto de encontro familiar. A moción vai ser presentada polo Grupo Socialista. É certo que non existe, o máis próximo a nosa comarca está en Pontevedra. Esta asociación leva moitísimo tempo loitando a que se abra este centro na nosa comarca. Creemos que é unha petición moi cabal, creemos vamos a apoiar completamente, esperemos que se tamén teña apoio unánime da corporación. No pleno deste vindeiro xoves tamén se van dar novos pasos administrativos para a reforma das casas modernistas, un proxecto que pretende converter estes inmobles en espazos para servizos culturais e sociais. Na sesión de pasado mañá nomearase o arquitecto redactor do proxecto Manuel Gallego, director de obra. Un trámite administrativo máis para avanzar no tema. Isto quere decir que xa as obras están a piques de comenzar, estamos a piques da firma do contrato coa UTE gañadora do concurso, que estaba en proceso de rexistro da mesma, xa está rexistrada e agora con este nomeamento firmado o contrato, pois xa para facer as actas de replanteo empezar as obras. Segundo o rexedor, asinatura do contrato podería producirse xa a finais desta semana ou comezos da que ven. As obras arrancarán previsiblemente antes de que remate este mes de novembro.